Desde logo, o Partido Socialista se quere sumar a todas as reivindicacións eh, dos colectivos, de todas as entidades, e eh, efectivamente pedir ese gran pacto para que as políticas eh, fundamentais que dan cobertura a dereitos fundamentais eh, non se paren, non só non se paren, sino que ademais pois non retrocedan, non? Porque a veces incluso un freno acaba por ser eh, un auténtico retroceso. Neste momento temos un grave risco de perder o xa acabado nestes anos. e eh, o saben os colectivos deste país que onte saíron ás rúas masivamente para reivindicar eh, unhas políticas de discapacidade dignas, unhas políticas de discapacidade que non retrocedan, sino que sigan eh, avanzando. Eh, entendendo, entendendo eles e entendéndonos como Partido Socialista que desde logo a crise económica e social non pode ser non debe ser de ningún xeito a excusa e a coartada para ir reducindo mes tras mes, semana tras semana día tras día os recursos e os apoios. Ao revés, nos entendemos que nos momentos de máxima dificultade, neste momento de máxima dificultade eh, económica, con a crise importante financiera e económica, é cando os poderes públicos máis recursos teñen que poñer en riba da mesa para que estas políticas históricas, conquistas históricas durante tantísimos anos pois non se, non, non, se retroceda nestos, nestos ámbitos. Non? Son políticas, ademais, que melloran a calidad de vida eh, dun conxunto moi importante da cidadanía. O PP está facendo neste momento o contrario. O PP está facendo neste momento o contrario no conxunto do Estado e facendo neste momento o contrario nas comunidades autónomas donde goberna nomeadamente en esta, na comunidade autónoma de Galicia hai 4 millóns de persoas con discapacidade no conxunto eh, de España. Ao redor de 230.000 persoas eh, están en Galicia, de persoas con discapacidade. Pero non só nos podemos quedar nesta cifra de 4 millóns de persoas con discapacidade. Temos que falar de 12 millóns de persoas eh, afectadas polos recortes en torno ás políticas para a discapacidade, porque estamos falando de que moitas veces as consecuencias destes recortes que nesas pagan son as familias, os cuidadores, as cuidadoras, os amigos e as amigas destas persoas con discapacidade. Por lo tanto, estamos falando dun amplísimo colectivo eh, de persoas afectadas. E ese mantra de que que ten o Partido Popular, de que se pode facer máis con menos, a nos non só é mentira, non só nos parece imposible mentira, sino que ademais nos parece un terrible exercicio de cinismo e unha mensaxe desoladora para estas persoas afectadas o están pasando mal, francamente mal. Primeiro, porque hai unhos orzamentos xerais do Estado que non só recortaron eh, moitas das partidas que benefician as políticas de discapacidade, sino que algunhas delas desapareceron, como é a que ten que ver co plan de acción das, de persoas con discapacidade que non conta nin, ni, con ningún só céntimo eh, nos orzamentos xerais do Estado. Podemos falar da realidad de dependencia, da de que a miña compañera Margarita Pérez Arrán lle dará máis datos, máis polo miúdo, pero estamos asistindo a unha auténtica voladura planificada eh, dunha lei fundamental que é clave para as persoas con discapacidade eh, no noso país, introducindo nesta lei non só eh, recortes importantísimos, sino tamén modificacións cambios nos calendarios e, desde logo, non recoñecemento a centos e miles de persoas que eh, tiñan, tendo recoñecidas esas prestacións, se van a quedar eh, sin elas. Os recortes son innumerables, pero, desde logo, as consecuencias son absolutamente xa son absolutamente evidentes. Persoas que están expulsadas xa fora do sistema de dependencia, de atención á discapacidade. Por primeira vez hai menos persoas dependentes atendidas, persoas que tiñan dereito a recibir, eh, como lles decía, unha prestación ao seu servicio e que agora non o teñen. E é unha situación, como digo, absolutamente inadmisible. E en sanidade exactamente o mesmo en políticas sanitarias hai que desmontar a gran mentira do Partido Popular que dice que as persoas con discapacidade eh, non están sufrindo eh, os efectos do copago. Non é certo. As persoas con discapacidade, neste momento, a inmensa maioría eh, ven como teñen que repagar non só os medicamentos, sino tamén o propio transporte, sino as prótesis e eh, infinidade de servizos públicos que se viñan prestando de xeito eh, gratuito, desde logo para eles absolutamente gratuito, e polos que agora teñen que cobrar teñen que pagar. Por lo tanto, non é certo que as persoas con discapacidade estén exentas eh, do copago, nin do copago sanitario, nin do copago farmacéutico, porque a maioría destas persoas cotizan a través, primeiro, dos seus familiares ou cuidadores ou cuidadoras, e tamén moitos deles e moitas delas son pensionistas, por lo tanto, están no réximen de pensionistas, por lo tanto, non quedan exentos en absoluto de repagar, insisto, no ámbito farmacéutico, no ámbito sanitario. Pero esta iniciativa que hoxe presentamos, é xa Con isto remato, que é o importante da roda a pesar desta de pequena reflexión a nivel estatal que lles quería facer ten que ver cas políticas de emprego no ido de discapacidade unha gran un, hai un gran clamor social neste momento de todas as entidades para que se poñan en marcha políticas de, dis, de discapacidade no ido do emprego é unha proposición non de lei que presentamos eu mesma e Trinidad Jiménez a responsable de política social da executiva federal a presentamos en comisión e a presentamos en pleno e ten como iso central como lles decía as eh, políticas de emprego no ido da discapacidade. Miren, na última legislatura eh, socialista, a pesar de que o desemprego aumentaba, o emprego das persoas con discapacidade aumentou un 10%. E non foi casualidade. Estas cousas nunca son froito da casualidade. Son froito de políticas planificadas, de recursos que se poñen en riba da mesa. Houve melloras das bonificacións á contratación. Se aprobou, ademais, unha estrategia global de acción para o emprego de persoas con discapacidade. Se ampliaron as subvencións de coste salarial correspondente a postos de traballo ocupados por persoas con discapacidade ata un 75%. Por certo, hai que recordar que Esta prestación rematou en decembro do ano pasado. Levamos casi un ano esperando a que o Goberno do Partido Popular se decida eh, a, efectivamente, eh, reestablecer esta prestación, porque desapareceu. E, ademais, que a reforma laboral se derogaron as medidas estatais de inserción laboral. Por lo tanto, tamén con esa brutal reforma laboral eh, foron eh, o colectivo de persoas con discapacidade un dos colectivos máis afectados polas medidas que se tomaron. Por lo tanto, o que nos pedimos eh, non só paralizar estes recortes, non só pedirlle ao Goberno de España, e aproveitándose que estamos aquí tamén ao Goberno da Xunta de Galicia, que paralice inmediatamente estes recortes, sino que poña en marcha, ademais, mecanismos, medidas, accións que revitalicen eh, o mercado laboral destinado ás persoas con discapacidade. Por iso é fundamental volver a poñer en riba da mesa unha política seria para os centros especiais de emprego para apoiálos ampliándolle a subvención do coste salarial correspondente aos postos de traballo ocupados, con perso ocupados de persoas con discapacidade ata o 75% do salario mínimo. Pedimos tamén que se restablezan as medidas estatais de inserción laboral para persoas con discapacidade que estaban na Estratégia Española do Emprego 2019. 2012-2014 que, como xa dixen, foron eliminadas, completamente eliminadas eh, unha vez eh, aprobada a esa abrasiva reforma laboral. Outro dos puntos que ten esta proposición non de lei ten que ver ca, ca reposición dos recursos, eh, ca reposición dos recursos destinados ás políticas activas de emprego. E ten que ver tamén ca exixencia que teñen neste momento os poderes públicos de abonar tanto as empresas de carácter social, como as propias entidades de carácter social o que lle deben E aquí non vale votar balóns fora, como esta mañá fixo o principal responsable do Partido Popular, o señor Echaniz, eh, nesta materia. Non vale votar balóns fora, como están votando eh, algúnas comunidades gobernadas polo Partido Popular. Isto non é, señores e señoras, un problema de herencia, isto é un problema de ideoloxía. E se non pagan é porque priorizan outras cuestións agora de abonar as devedas públicas que teñen contraídas as diferentes administracións. Por lo tanto, hoxe está afogado o colectivo da discapacidade neste país porque hai un goberno goberno que decidiu varios gobernos, un en España e outros gobernos eh, eh, autonómicos que decidiron non priorizar as débedas que tiñan contraídas cos sectores sociais, cas entidades sociais e cas empresas de carácter social. E, por último, o que nos queremos é poñer en marcha, apostar eh, por unha bella reivindicación tamén dos colectivos sociais que ten que ver cunha lei de inserción laboral para persoas con discapacidade. España ten unha amplísima batería de carácter legislativo en materia de discapacidade, pero entendemos que se necesita neste momento ese marco legislativo que dé entrada, que dé cabida a todas estas medidas no marco da discapacidade e no marco do emprego. Non hai, non é que non haxa eh, solo folla de ruta da discapacidade, é que, sinceramente, sencillamente, están desaparecendo as políticas da discapacidade. E eu xo decía ao principio, con isto, ademais, eh, o que estamos é eh, asistindo a unha voladura planificada destas políticas, da dependencia, das políticas de discapacidade, e por iso facemos un chamamento tamén desde a Iquioxe de carácter positivo ao conxunto da sociedade eh, galega, eseito particular española eh tamén porque esta iniciativa vai dirixida ao Consunto do estado, vai a ser debatida no Congreso dos Deputados, efectivamente, para que non deixemos esmorecer estas conquistas sociais, conquistas que non son nin dun partido nin doutro, son conquistas que levan a firma e o sello de máis de 37 anos de traballo das entidades e dos colectivos sociais. E iso creo que merece a pena, desde logo merece a pena loitar por conquistas históricas como estas e merece a pena poñer en riba da mesa iniciativas como as que hoxe pongo o Partido Socialista. Galega, eu quero insistir Eh, neste día que é o Día Internacional das Persoas con Discapacidade, non o seu apoio, non somente o de Laura e, e eu mesma, senón de toda a executiva galega, ao, as persoas con discapacidade e o máximo recoñecemento ao seu movimento asociativo, que dende hai moitos anos veñen traballando con moita seriedade e moito rigor para intentar achegar eh, na medida do posible a todas estas persoas eh, a vida máis eh similar o resto das persoas que podan eh, levar. Insisto, o noso máximo recoñecemento para as eh, organizacións. Como falaba Laura dunha iniciativa de traballo, unha das persoas, unha das cuestións máis importantes eh, para as persoas con discapacidade é a súa integración laboral. Eh, as políticas activas de emprego nos orzamentos para o próximo ano en seral e en concreto as específicas para as persoas con discapacidade, discapacidade teñen unha forte reducción e por iso unha iniciativa como a que ela eh, presenta é fundamental. Pero as persoas con discapacidade se ven especialmente aceptadas por cuestións, por reduccións que está a facer este, este goberno como as eh, reduccións na aplicación na chamada lei de dependencia, a lei de apoio á autonomía. Eh, nesta, en, é verdade que hai menos recursos en, no consunto do Estado eh, para atender a lei de dependencia É verdade que falta eh, da, do compromiso, unha falta importante deste compromiso Ben por parte do goberno central Pero se poden estudiar as peculiaridades eh, do que está a pasar en Galicia E eh, en Galicia eh, a pesares de que houbo un pulo eh, con motivo da campaña, hubo unha certa aceleración eh, no reconhecimento de prestaciones no período de campaña, sigue eh, a ser esta eh, menor que no consunto de España. Eh, poñendo cifras concretas, en España están a ter prestación o 76,9% das persoas que teñen recoñecido o dereito. En Galicia están a recibir prestación o 62,5% das persoas que teñen recoñecido, insisto, das persoas que xa teñen recoñecido o dereito. Se pode ver de outra maneira, en España ten algunha prestación o 1,6% do total da poboación. En Galicia ten algunha prestación o 1,6% 1,4%. Dúas décimas menos, e iso a pesares de que aquí nas nestas cifras totais de atención á dependencia están incluídas as persoas maiores e a nosa porcentase de persoas maiores de 80 anos está bastante por riba da media estatal. Por lo tanto, o que correspondería sería non estar por debaixo da media estatal, sino estar eh, por eh, riba. Eh, nestas eh, modificacións que se están a, a facer eh, coa chamada lei de dependencia, se fixo tamén a supresión de niveis. Cada grado tiña dous niveis, pero agora isto lle dá a posibilidade de o reducir os niveis ás comunidades autónomas de dar o mínimo a máis persoas das que tiñan recoñecido ese, eh, ese grado. Un dos obxectivos teóricos de das modificacións que se está a facer desde o goberno central é dín que é cambiar os coidados domiciliarios por coidados máis profesionais. É certo que isto dito así poderia estar ben pero a realidade é que en Galicia, nestes coidados familiares, estamos moi por debaixo da media estatal e, sin embargo, non estamos por riba na prestación dos servicios profesionais. En resumo, a lei de dependencia en Galicia non só está a ter os recortes que está a ter no consunto do Estado, sino que está a ter unha peor aplicación. Outra das cuestións que vai afectar é o retraso no coñecemento até agora eh había unha retroactividade de seis meses e agora esa eh se pode pasar desde que se recoñeza eh o dereito hasta que se reciba a prestación eh dous anos. Ten que especial repercusión tamén nas persoas con discapacidade das que estamos a falar hoxe os recortes que se están a facer nas prestacións eh, sanitarias ou copago nas prestacións sanitarias farmacéuticas, ortoprotésicas e de transporte sanitario. As persoas con discapacidade contribúen ás prestacións farmacéuticas na mesma porcentase que o consunto das persoas en función da súa renda ou da súa condición de cotizante ou pensionista. Pero, como poden imaginar, hai moitas discapacidades que conlevan unha maior necesidade de eh, prestacións farmacéuticas. É especialmente importante este incremento do copago no caso das chamadas ortopróteses, por exemplo, as cadeiras eh, de rodas. A cofinanciamento previsto é o mesmo que das, que das prestacións eh, farmacéuticas, é dicir, unha renda anual de 18.000 euros tería que pagar o 50% do custe das próteses. Como poden mm, pensar, eh, pode haber discapacidades que conleven un alto custo nestas eh, prestacións. Nos eh, pensamos que eh, a a colaboración, o financiamento destas persoas debería de ter en conta tamén as súas especiais necesidades e as súas maiores dificultades para eh, ter os mesmos recursos que o resto das persoas e para incorporarse a unha a vida eh, normalizada. E, e, e outra das cuestións importantes, como decía ao principio, é na que xa eh, falou eh, Laura de eh, todo relacionado coa promoción de emprego, que xa era moi difícil a incorporación laboral das persoas con discapacidade e coas disminucións en todas as políticas activas que está a ter o administración eh, central vai a ser moi difícil eh que se que se mantenha. eu penso